O despedimento de 4 traballadores a semana pasada volveu sacar o cadro de persoal do Diario de Pontevedra á rúa. Volvemos á rúa os traballadores do diario tras o despido de 4 compañeiros que a empresa aduce en causas económicas que nós non compartimos porque estánse externalizando o traballo que ata agora facía xente do plantel do Diario de Pontevedra. Un ano despois das protestas nas que reclamaban un convenio digno, hoxe volveron mobilizarse. Acusan a empresa de falta de vontade de diálogo. E nada, volvemos á rúa contra a nosa vontade, porque a vontade de diálogo e de chegar a acordos sempre está enriba da mesa, pero a empresa sorprendeunos a semana pasada con 4 despidos, cos que non contábamos, e non nos queda máis remedio que volver á rúa e a protestar. 2 persoas do Departamento de Distribución e 2 redactoras son as despedidas, pero o comité teme que este sexa o inicio dunha vaga de recortes no persoal. Creo que este é o inicio dun plan de recortes e de adelgazamento de persoal que vai a continuar nun futuro. Esta empresa hai 10 anos estaba formada por máis de 70 traballadores, agora quedamos 42 e este é un proceso que queremos que vai a continuar porque estás externalizando traballo que ata agora estábamos a asumir os compañeiros, sexan de oficinas, sexan de redacción ou sexan de distribución. A decisión da empresa tomou por sorpresa o comité. De feito, explica Alonso, ambas partes estaban a negociar un convenio colectivo que quedou paralizado no mes de xuño. Despois desas reunións que se pararon en verán polas vacacións non se retomaron, a vontade nosa é seguir dialogando, pero claro, se toman decisións que van en contra da estabilidade e do plantel, nos teremos que sair á rúa porque non nos queda outro remedio, pero insisto, o diálogo está aí por parte do comité, por parte da empresa non se ve ningunha vontade de arranxar conflictos. Polo de momento non teñen previsto ningún encontro coa dirección da empresa. Os traballadores decidirán agora os pasos a seguir, pero de manterse esta situación aseguran que continuarán coas mobilizacións.